Cociñeiros. E imos enredar agora un pouco con María Solar. A nosa compañeira, como cada día, remexeu polas redes buscando propostas culturais, desde humor ata reivindicacións feministas. Nos traes hoxe, non, María? Moi bons días. Hai de todo, a fame que traio agora despois de ver a Pepe Solla. A que sí? Xa te estás poñendo a facer esa coliflor, que tempo témolo, Anda que sí, vou ir buscala. Pero, bueno, dentro dos días, cando me toque sair. Pois vouche contando, mira, imos de poñer humor, verdade? Estos días fai nos falta moito humor. Bueno, pois hai unha microserie, dura un minuto cada capítulo na rede, que se titula Mataría pero con humor, é de Pedro Brandariz. Mataría, el sempre empeza dicindo, mataría esa peña, entón, di que tipo de peña. Por exemplo, mataría esa peña que lle chamas por teléfono, non colle, despois mandache un WhatsApp para preguntarche que queres, non? Bueno, pois ou mataría esa peña que comen os yogures ata o fondo, ata o imposible. Ben, pois para a corentena acaba de facer un novo episodio dun minuto, que me gustaría, Loli, se nos deixas ver completo, que vai sobre a peña que salta a corentena. Vémolo. Vale. Mataría a esa peña que non respeta a corentena. Me cago na pandemia negra. Oes, pa túa casa. Ah, vale. Bueno, podemos darnos tamén a él un aplauso que estaba facendo aí en solitario, non? Efectivamente, María, que nos fan falta pois este tipo de sketch, humor para reírnos desta situación, non? Así será máis levadeiro sair dela. Pois mira, en YouTube buscades Mataría e hai un lote de microcapítulos dun minuto, xa ves que un especial corentena. Unha cousiña máis, porque Pedro Brandariz, que non para, esta noite, cunha cousa que se chama Compañía de Comedia Improvisada Cousas Veredes, fai un Facebook Live de humor tamén con Osvaldo Digón e máis xente, ás 8:30, por se o queredes ver, vale? Vale, despois dos aplausos, ás 8:30, aí estaremos. Mira,